Indubidablemente, unha das tarefas máis relevantes que se realiza dentro da oposición nos concellos é a labor de fiscalización do goberno municipal. Pois ben, dentro do PSDG-PSOE de Lobios e traballando neste senso, atopamos, revisando as resolucións e os decretos da alcaldía antes do pleno do derradeiro 30 de agosto, algo que para nada nos aledou, que foi a chegada ao Concello de Lobios dun expediente sancionador da Confederación Geográfica do Miño-Sil, froito do dano ao dominio público hidráulico por mor do verquido directo de augas residuais da EDAR, da depuradora de Lobios en Fondevila, ao río Limia e ao encoro de Lindoso. A contía da que tivo que facerse cargo o Concello foi de 3.243,19 euros, que evidentemente se pagan cos cartos de todos os veciños e veciñas de Lobios. Se fora de outro xeito e os pagara a alcaldesa directamente do seu peto, poden ter ben por seguro que non terían acontecido situacións como estas. O que está claro é que, alén do prexuízo económico, hai que facer fincapé e alusión ao prexuízo medioambiental e para a veciñanza por mor de algo moi sinxelo, é que nos atopamos directamente mergullados na contorna e na área de influencia do Parque Natural Baixa Limia, Serra do Xurés e da Reserva de Biosfera Transfronteriza Llerés-Xurés, a máis grande de Europa. O que aínda fai máis grave esta situación. Pódese apreciar perfectamente nas imaxes que axuntamos coa nota de prensa que enviamos aos medios que, aparte de verquidos de augas residuais e fecais, hai tamén verquidos de materiais sólidos directamente ao río Limia e ao Encoro, onde máis abaixo hai xente que incluso se baña, que exerce tamén a pesca recreativa e o que fai outra vez máis grave esta situación. Exiximos que se pare dunha vez con todo este despropósito, xa que é unha situación recurrente que leva acontecido dende hai anos. A depuradora non funciona, está estragada e evidentemente non fai o seu acometido. A señora Yáñez Salgado, a alcaldesa de Lobios, é cómplice coa súa inacción e culpable tamén de todo isto, porén, e exiximos que arranxe a depuradora, que se poña a traballar neste senso e que, por suposto, deixemos de pagar multas cos cartos de todos e todas os veciños e veciñas de Lobios por mor da incompetencia e de inacción desta señora.